O pasado xaneiro, o Concello de Cambados presentou o Plan Estratéxico de Enoturismo, dentro do cal se atopaban diferentes propostas como a de dinamizar o Museo do Viño. Con este obxectivo, o Goberno local organizará o ciclo de catas comentadas na Semana Santa. É un ciclo de catas pois no Museo do Viño, onde vamos a utilizar unha sala que ata o momento pois non a utilizábamos para ese cometido, sino que era unha sala de exposición e donde agora sí que vamos facer ali este ciclo de catas. É unha zona que está conectada coa cociña e donde vamos a ter ali un proxector, bueno, unha sala que para nos reúne todos os requisitos e non é a sala de prensa onde habitualmente facemos as presentacións. A idea desta cata xurdiu dunha proposta de Enoturismo Rías Baixas para poñer en valor o viño e ofrecer experiencias non só aos turistas, senón tamén aos veciños do Salnés. E a proposta foi o de facer unhas catas durante a Semana Santa, vale? Buscamos un nome acorde a estas datas, o de Apaixónate, dende Enoturismo Rías Baixas o que pretendemos é poñer en valor o mundo do viño e ofrecer experiencias non só a xente de fora, sino tamén a xente de aquí. O ciclo de catas terá lugar do 16 ao 21 de abril e nel participarán 8 adegas do Salnés. Representantes das compañías vinícolas resaltaron a importancia deste ciclo e presentaron algunhas novidades. E vamos a facer unha pequena maridaxe, unha pequena liña descriptiva dos nosos albariños que estamos facendo en Terra da Xorei. Queremos que a xente veña en Semana Santa e que teña unha semana bendecida polos albariños de Rías Baixas. En este tipo de accións non nos cabe máis que estar sempre axudando e poñendo o nome desta uva de relevancia mundial que ten e que Martín Codas todos os días intenta poñer sempre no mundo do viño. Dende o Concello resaltan que o que buscan ca cata é achegar o viño ao público en xeral e demostrar que non está destinado só aos expertos. A entrada é gratuita, pero requírese de inscripción previa que poderá levarse a cabo a partir de mañá na Oficina de Turismo de Cambados.